para contratar, e polo tanto para contratar en internet, é necesario que a persoa dispoña da capacidade de contratar. E un menor non dispón desta capacidade, en principio. Polo tanto, os contratos feitos por menores na rede poden ser anulables, que non nulos, non é o mesmo. E vamos a ver un exemplo. Os únicos casos nos que un menor pode contratar un contrato válido serían comprar aquelas cousas que son de usos habituais, comprar un libro, un cómic, un videoxogo, un xelado, que iso si está aceptado socialmente, ou se outro tipo de contrato necesita a colaboración e o acompañamento dos pais ou titores. E, claro, neste segundo caso, a dificultade dentro das redes é que nunca sabemos quen está do outro lado, ou, aínda que o vendedor, que é quen debe asegurarse de poder contrastar a idade e os datos do comprador, isto é complicado. E, sobre todo, tamén, porque tamén se pode dar o caso de que o menor minta na súa idade, minta nos seus datos ou incluso utilice tarxetas de crédito ou contas bancarias dos seus pais. En un caso como este, o contrato pode ser anulable? Sí, é certo, pode ser anulable, pero iso non quita que o vendedor lle poda reclamar aos pais por danos e perxuicios, porque ao final son os pais do menor os responsables dos seus actos. Entón, hai que ter moito cuidado cando lles deixamos aos fillos e ás fillas xogar, por exemplo, cunha tablet onde están á súa disposición os datos para a compra ou incluso xa ten activada a compra con un clic, porque podemos incurrir en este tipo de perigos.